Boas noites. A Fundación Puro Cora, en colaboración con outras entidades, entregou hoxe talóns por valor de preto de 10.000 euros para fins sociais. Esta iniciativa enmárcase dentro do proxecto Os Tapóns Dan Vida e, ademais, coidan o medio ambiente. Hoxe entregáronse talóns por un valor de preto de 10.000 euros conseguidos dentro do proxecto Os Tapóns Dan Vida e coidan o medio ambiente. A acción parte da Fundación Puro Cora, que en colaboración con outras entidades decidiu colaborar deste xeito con diferentes iniciativas de carácter social. Dende que se puxo en marcha este proxecto no 2012, recaudáronse 36.000 euros coa recollida de 186 toneladas de tapóns. Todos eses fondos serviron para axudar a persoas que o necesitaban. Han sido más de 9.000 euros, ¿no?, en distintos apartados a la sociedad, Asociación Dignidade, que bueno, pues son adolescentes un poco con dificultades, ¿no? Y entonces yo creo que va muy bien empleado. Son dos cheques para dos adolescentes de 2.600 euros y después para el CEIP de las Mercedes y para el comedor escolar, ¿no?, que van pues 5.000 euros, cerca de 5.000 euros para el comedor. Y también para el Colegio de la Milagrosa también va una cantidad bastante menor, pero son ayudas sociales que creemos que es muy necesario y creemos que también que la sociedad tiene que volcarse más en todas estas cosas, porque al final somos partes de la sociedad y lo que se haga, también me lo estaban comentando, se devuelve a la sociedad y hacer que tengamos pues también una sociedad mejor. Felicitar ao Grupo Progreso por haber tido esta iniciativa fai 5 anos generando ilusión, 5 anos contribuindo a facer unha sociedade máis xusta, máis equitativa, máis igualitaria, contribuindo sempre na parte social en axudar ao máis debilitado, a que a persoa que máis o necesita. Creo que ademais iso nos engrandece como sociedade. Entre os destinatarios dos talóns entregados hoxe está a Asociación Dignidade, que destinará os cartos a axudar a 2 estudantes da entidade, que irán dedicados á emancipación de 2 menores, un rapaz e unha rapaza, que, bueno, son rapaces que perteneceron ao risco de exclusión, pero, bueno, hoxe en día xa están iniciando un proceso de emancipación e, bueno, estos cartos veñen moi ben pois para iniciar ese proceso, non? Que axuda no aluguer, axuda tamén nos seus estudos. Son 2 rapaces que están pois acabando estudios de formación profesional e bachillerato, entonces pois penso que van a venir genial. Outro beneficiario foi o Colexio das Mercedes, que grazas ao recabado financiará o comedor escolar das familias máis necesitadas. Este é o segundo ano empregando os cartos que nos donan para o comedor escolar de familias do noso cole. Nosotras somos da AMPA e nada, damos unha especie de beca aos nenos máis desfavorecidos, as familias, para que poidan comer no comedor e, bueno, poidan ter suplida unha carencia que teñen nas familias. Son 6 familias e 11 nenos. Sí, cada ano se acollen máis familias e, bueno, mentras podamos contar con estas axudas, pois seguiremos ofrecendo esa boa opción que temos. O terceiro beneficiario é a Animación Pastoral do Colexio da Milagrosa, que tamén destinará os fondos a axudar os que máis o precisan. O que intentamos con estas axudas pois é reducir as diferencias sociais que hai entre os nenos, que hoxe en día parece que non, pero cada vez máis se facendo máis maiores, aínda que, bueno, con estas axudas redúcense, temos dificultades para que, pois eso, que entre todos os nenos da nosa clase non haxa diferencia. A hora de facer unha saída ou a hora de poder comer no comedor, pois que todos poidan facer. Grazas a este proxecto, a sociedade concienciouse de que con un xesto tan doado como guardar os tapóns de plástico para a súa posterior reciclaxe, ademais de axudar ao medio ambiente, axudamos as persoas que máis o necesitan. Nesta iniciativa, a Fundación Puro Cora conta coa colaboración do Concello e a Deputación de Lugo, o Colexio Oficial de Farmacéuticos, as NAIS, a Asociación Española contra o Cancro, o Centro Comercial Abella, Prelo e Reciclados.
A Deputación destinará 560.000 euros ao funcionamento das rutas fluviais da Ribeira Sacra ata finais de ano. Así o anunciou hoxe o presidente da institución provincial, Darío Campos. Acordamos achegar 560.000 euros ao funcionamento das rutas fluviais da Ribeira Sacra ata fins de ano. Deste xeito, garantimos as viaxes en catamarán polo Miño e Sil hasta finais do ano, para as que a día de hoxe temos máis de 10.000 reservas. Destacar que durante este mes de abril foron 5.000 as persoas que desfrutaron das rutas fluviais. Como sabedes, é Trax a empresa pública que se encarga da prestación deste servicio durante esta tempada. En clave municipal, o voceiro municipal popular Jaime Castiñeira denunciou hoxe que o goberno local incumpriu no 2016 o obxectivo da regra do gasto. Castiñeira asegurou que, de acordo coa liquidación orzamentaria asinada onte pola edil de Economía Ana Prieto, Lugo situou a regra do gasto en 7,81%, moi por riba do 1,8% máximo previsto polo Ministerio de Facenda. Hoxe o voceiro de Alternativa Cidadá de Esquerdas, Esquerda Unida, Carlos Portomeña, acudiu a declarar como investigado pola querela por inxurias e calumnias que lle puxo o exalcalde de Lugo, José López Orozco, pola súa denuncia de presuntas irregularidades na tramitación do Plan Xeral. Portomeña di que o chamativo é que as declaracións que Orozco considera lesivas son as que o edil fixo cando declarou en calidade de testemunha nesta causa. Portomeña tamén dixo que denunciar a corrupción urbanística e pedir a dimisión cautelar de cargos públicos investigados é a súa obriga como concelleiro. Pola súa banda, Orozco dixo que está disposto a retirar a súa demanda se Portomeña se retracta de forma pública recoñecendo o seu erro, co cal o seu honor quedaría salvado. Isto foi todo polo de agora, pero voltamos nuns minutos con toda a información deportiva, así que non se a perdan. Boas noites. A Gran Muralla, unha das sete maravillas. Tanta muralla, e resulta que rematastes 13 séculos despois que a nosa. Menos lobos, que aquí non pintades nada. Poida que en colores non veñamos pintando dende hai séculos, pero sen dúbida, de pintura sabemos un chisquiño. O si que vos tomades as cousas con calma, máis de 2000 anos, mi madriña. O Girona, rival do Club Deportivo Lugo esta fin de semana, é un equipo intenso e físico. Así o dixo onte na rolda de prensa José Lu, que noutra orde de asuntos tamén dixo que a súa renovación co Lugo está en stand-by. Es un equipo muy intenso, ¿no? que a balón parado son muy fuertes porque son muy altos, muy físicos, y tenemos que igualarle en eso, ¿no? Físicamente, en la intensidad, correr todos los 90 minutos, darlo todo para que no nos superen eso. Luego, si están más acertados o menos acertados que nosotros, pues mira, son detalles del juego, pero sobre todo eso, que en intensidad y físicamente no nos supere. Sabemos del potencial que tiene jugadores muy altos, los tres defensas, Sandaza, Longo, Alcalá, tienen jugadores que a balón parado hacen mucho daño, y sobre todo ese detalle tenemos que tenerlo en cuenta y estar muy concentrados. No, sobre mi renovación pues sí que está en stand-by, de momento no. Si tenemos que decir algo, pues el club ya lo comunicará, pero de momento es lo que puedo decir. De momento son solo rumores, ojalá tuviera muchas novias, pero solo tengo una ahora mismo, que es el Lugo, y la verdad que sigo muy contento aquí. Yo vuelvo a decir que estoy muy contento, que el Lugo me ha dado mucho, igual que creo que yo también le he dado mucho al Lugo este año, y nada, solo puedo decir eso, que estoy muy contento aquí y nada más. Mentiría si dijera lo contrario. Está claro que cualquier persona en la vida lo que quiere es progresar y mejorar, y eso está en primera división hoy en día, ¿no? Es un sueño que tengo y bueno, ojalá, pero de momento no puedo decir que pueda jugar el año que viene en primera. Ojalá fuera con el Lugo, ¿no? Pero la verdad que de momento no me ha llegado esa oportunidad. A Deputación retoma o programa deportivo Movémonos. Segundo informou o presidente da Deputación, Darío Campos, achegarán 119.000 euros a este fin. Retomamos o Movémonos, o programa deportivo saudable e social.
Facémolo iniciando a súa contratación para este ano e o 2018 con 119.000 euros. Incorporamos a este contrato cláusulas sociais en defensa dos traballadores e das persoas con capacidades diferentes. Deste xeito, o adxudicatario deberá contratar un mínimo de 14 profesionais que non poderán recibir menos de 15 euros por hora de traballo. Isto supón que melloramos as súas condicións salariais con respecto ao convenio do seu sector, que é o de instalacións deportivas e gimnasios. Este convenio, que regulaba as instalacións deportivas e gimnasios, tiña un salario de 6 euros por hora e nos establecemos 15 euros por hora. Serán case 8.000 horas de actividades, están dirixidas a asociacións de todos os concellos da provincia con menos de 5.000 habitantes ou a colectivos con capacidades diferentes ou en risco de exclusión social dos 67 municipios. Queremos, deste xeito, como vimos facendo, favorecer o rural da provincia e a igualdade de oportunidades dentro da nosa aposta por unha deputación coas persoas, unha deputación rural e social. No Movémonos poderán participar máis de 80 colectivos aos que lles financiamos na súa totalidade clase de ximnasia ou mantemento. O ano pasado participaron outras tantas asociacións, máis de 80, con 1.300 veciños implicados. Isto foi todo pola nosa parte, pero poden seguir informados a través do xornal El Progreso e do portal do Grupo El Progreso galiciae.com. Nos voltamos con todos vostedes o vindeiro martes, xa que, como saben, o 1 de maio é festivo. Se poden, desfruten da ponte. Que teñan moi bo fin de semana. Boas noites. A Gran Muralla, unha das sete maravillas. Tanta muralla, e resulta que rematastes 13 séculos despois que a nosa. Menos lobos, que aquí non pintades nada. Poida que en colores non veñamos pintando dende hai séculos, pero sen dúbida, de pintura sabemos un chisquiño. Iso sí, a vosa é máis longa. A muralla, digo.